Aguiño converteuse esta fin de semana nun museo de esculturas de area. A terceira xuntanza de escultura reuniu a decenas de participantes con especial protagonismo para os máis pequenos. Pasar unha tarde de verán na praia tamén pode ser unha oportunidade para dar renda solta á creatividade. Cubos, pas e moita imaxinación foron as ferramentas dos nenos e nenas que participaron na terceira xuntanza de esculturas de area de Aguiño. Ao longo da tarde, os participantes foron modelando as súas creacións coa axuda das súas familias, convertendo o areal do Porto nun auténtico escaparate de figuras de todo tipo. Tras valorar a orixinalidade e a elaboración das obras, o xurado premiou 3 esculturas, un coche, un dragón e un cabaliño. Tamén houbo recoñecementos para outros participantes pola súa implicación, entre eles 2 avoas de 76 anos que se sumaron á actividade. A iniciativa volveu a apostar por fomentar a convivencia, a creatividade e o desfrute da praia en familia a través dunha actividade xa consolidada no calendario estival de Aguiño.